Vamos entrar coa primeira mesa compartida de malas linguas. Hoxe eu voume apartar para deixar así sitio que é máis axustadiño que outras veces. Esta mesa na que entramos titúlase Actitudes e percepcións sobre a lingua da mocidade galega hoxe. É un pouco unha mesa para sentar as bases máis teóricas desde tres perspectivas diferentes e tamén desde tres lugares diferentes. Despois do descanso tenemos esta outra máis de experiencias prácticas. Vale? En todo caso, sí, unha mesa máis teórica para analizar eso, que presuizos, que tópicos, que estereotipos están funcionando en relación á mocidade galega. Bueno, creemos que tamén útil a hora de trazar políticas públicas para este sector específico. Para iso temos con nós a estas tres persoas. Estíbaliz Amorrortu, ven do País Vasco, é profesora no Departamento de Linguas Modernas e Estudos Vascos na Universidade de Deusto. Nos últimos anos traballou sobre as actitudes cara ao euskera dos non vascofalantes e dos neofalantes e, de feito, ten esta publicación nos novos hablantes de euskera que nos trouxo varios exemplares en castelán, entón, se alguén lle apetece especialmente, a saída temos para que leves. Grazas, Estíbaliz, polo presente. Temos tamén a Miguel Carnota. Miguel é profe no Instituto Breamo de Pontedeume, ten máis de 37 anos ás costas de ensino. De vida uns poucos máis. Decía que o Demo sabe máis por medio de por Demo, non? Coordinador do equipo de normalización lingüística, está facendo unha tese titulada Lingua, Poder e Adolescencia no proceso de sustitución lingüística, análise crítica do discurso nun centro de ensino secundario dunha vila galega. Dous así o título longo, pero para que vos ubiquedes no seu contexto de estudo tamén. E por último temos a Bernadette, que é profesora de Lingüística Xeral e Español na Universidade de Heriot-Watt en Edimburgo. Lidera a rede COST Neofalantes nunha Europa multilingüe, Oportunidades e Desafíos, que está financiada pola Unión Europea. Estuda especialmente o caso do irlandés e do galego, entón hoxe compartiramos tamén as súas perspectivas. O que imos facer, como sempre, nas mesas, ao longo de 15 minutiños, cada un vai nos compartir a súa experiencia e logo aquí sí teremos un tempo de debate. Vale, entón, si queres, Estíbal. Muy bien. Sí. Muy bien. Bueno, buen día a todos y todas. Muchas gracias por la invitación. Estoy muy contenta de estar aquí. Voy a intentar, solo me han dado 15 minutos, o sea que voy a intentar correr mucho. He tenido que hacer un esfuerzo de decidir qué voy a decir, ¿no? Bueno, fundamentalmente os voy a dar tres datos para dar una contextualización de lo que es el sujeto neohablante en el caso del euskera. Me voy a centrar fundamentalmente en los jóvenes, pero tenemos que ser muy conscientes que los jóvenes neohablantes de euskera también son de perfiles muy distintos, ¿vale? Las realidades, las experiencias son muy distintas. Entonces voy a hablar un poquito de eso y luego ya me voy a centrar en dar unas pinceladas así muy por encima de algunas ideas, prejuicios que creemos que pueden causar un poco de alarma o que nos deberíamos de preocupar o tenerlas en cuenta, con la esperanza de que nos puedan ayudar para algo, que estoy segura que encontraréis cosas parecidas en vuestro contexto. Bueno, primero quiero resaltar la importancia de los neohablantes y precisamente de estos que son objeto de esta jornada de hoy. Los neohablantes jóvenes que han aprendido euskera fuera de la familia, fundamentalmente en la escuela, en modelos de inmersión, es importantísima en el caso del euskera. Este gráfico solo lo he traído para que veáis, si vemos los datos de competencia, es decir, del número, el porcentaje de hablantes de euskera, en este caso es en la Comunidad Autónoma del País Vasco, son los últimos datos que tenemos. Si miráis a los grupos de edad, en el grupo de edad de 16 a 24, veis que en azul más de la mitad de las personas son nuevos hablantes. Es decir, más de la mitad de las personas de 16 a 24 años ha aprendido euskera en la escuela, ¿vale? En la escuela, en las ikastolas, en los colegios. Es muy importante. Y os voy a dar otro dato más. Si vemos una proyección hecha por Gobierno Vasco, en el año 2036 esperamos que entre los menores de 20 años más del 90% sean euskaldunes, vascohablantes, ¿vale? Pero, obviamente, todo esto que estamos ganando en competencia también lo que está haciendo es
crear unos cambios muy importantes en lo que es la configuración de los nuevohablantes en general de euskera, de hablantes, perdón, de euskera, ¿no? Si antes de empezar en los años 70, 80, bueno, al final del franquismo, cuando se empezaron con las ikastolas y tal, los vascohablantes, la mayoría eran hablantes nativos, la inmensa mayoría. Ahora eso está cambiando dramáticamente en las últimas 3-4 décadas, ¿no? Entonces, ¿qué perfil de hablantes vamos a tener allá por el 2036, que está a la vuelta de la esquina? Pues bueno, la mayoría de ellos van a ser nuevos hablantes, que han aprendido el euskera de esos nuevos hablantes, la mayoría también en la escuela, ¿vale? De estos que estamos hablando hoy. Todos van a ser bilingües en la comunidad autónoma del País Vasco. Bueno, ya no hay monolingües vascos prácticamente, salvo alguna persona muy mayor. Van a ser todos bilingües, pero muchos de ellos, por no decir la mayoría, se las van a regalar mejor en castellano. Es decir, el castellano en la comunidad autónoma del País Vasco va a ser su lengua más fuerte, digamos, ¿no? Incluso con la que tiene mayor adhesión en muchos casos. Todos ellos van a tener muy buena capacidad de comprensión, pero sabemos que aunque sean capaces de hablar en euskera, sus habilidades de producción, sobre todo oral, van a ser limitadas en muchos casos. Y luego otra cosa que ha cambiado mucho es que los vascohablantes ya no están mayoritariamente en zonas rurales, en el pueblo, en el caserío, en tal, sino que cada vez más están en los núcleos urbanos. Sí, bueno, también porque es donde se concentra la población, ¿no? Viven muchas más personas en el Gran Bilbao, por ejemplo, y en el Gran Bilbao hay muchísimos hablantes de euskera, de los cuales la inmensa mayoría son nuevos hablantes. Entonces esto nos cambia totalmente la configuración de la población vascohablante. Muy brevemente os voy a hablar de cuáles son los distintos factores que influyen en las experiencias de los jóvenes y las jóvenes nuevohablantes de euskera y que al final lo que nos hace es que tengamos perfiles muy distintos de nuevos hablantes según las experiencias que viven, ¿vale? Un factor muy importante son las oportunidades de uso. Las oportunidades de uso en el País Vasco varían. Tú puedes vivir en un pueblo donde se habla, el 90% de las personas hablan en euskera, y puedes vivir en un pueblo donde se habla el 10%, ¿vale? Y con todo ese continuum, entonces, según donde caigas, pues tienes más o menos oportunidades simplemente por el contexto sociolingüístico en el que vives. Pero además de eso hay otro factor muy importante que es el de las redes sociales. Tú puedes vivir en un pueblo donde se habla bastante euskera, pero como todos son bilingües, en tus redes no utilizarlo, o tener una actitud muy reactiva y utilizarlo muy poco. Pero al contrario también, tú puedes vivir en Bilbao, donde el porcentaje es mucho menor y es difícil además encontrarte con gente por la calle a veces que lo habla, pero puedes tener redes significativas importantes en la familia, unos amigos, en el trabajo, y entonces utilizar el euskera no en exclusivo, no es la situación del neofalantismo aquí, pero utilizarlo bastante, ¿vale? Entonces es un factor muy importante. Otro factor muy importante que determina las experiencias de los hablantes es no solo el nivel de competencia que los nuevos hablantes adquieren, sino el tipo de competencia que adquieren y el hecho de que se sientan cómodos, más cómodos o menos cómodos con esa competencia, ¿vale? Entonces ahí hay temas también de qué tipo de variedad de euskera hablo, si hablo solo batúa, estándar batúa o hablo la de mi pueblo, si hablo registros coloquiales o no, cosas de ese tipo, que no me puedo alargar por falta de tiempo, pero que si alguien tiene preguntas, pues luego igual podemos. Bueno, el tercer factor que os he puesto ahí, la conciencia, y ahí he metido un poco lo de las ideologías también. La conciencia, cuando... ahora que estamos en otro proyecto que estamos hablando precisamente sobre los procesos de activación, ¿no? O de conversión lingüística, cuando la gente decide, bueno, yo ahora realmente quiero utilizar la lengua, ¿no? Y como estamos estudiando eso en el ámbito universitario con jóvenes universitarios, les preguntamos, bueno, ¿tú realmente cuándo empezaste a hablar en euskera? Porque saber euskera sabes desde que fuiste a la guardería, empezaste ya en inmersión con 1 año, pero ¿cuándo empezaste realmente? Y los que realmente la usan, casi todos nos dicen cuando tomé conciencia, ¿vale? Es un factor que en el caso del euskera es muy, muy importante. Y tomar conciencia puede ser, por ejemplo, como nos decían unas chicas, que ella y su cuadrilla de chicas tomó conciencia cuando tenía 11 años, en primaria, cuando una profesora o un profesor en la ikastola donde estudiaba les dio una charla sobre la situación del euskera, que es una lengua minoritaria, que hay que utilizarla, y entonces de repente en la cuadrilla de amigas
Con 11 años dijeron, pero nosotros ¿por qué no hablamos euskera? Y en ese momento, ¡pum!, cambiaron el hábito, cambiaron la lengua de relación en la cuadrilla, ¿vale? Es muy importante. Otro tema muy importante que os aparece, la actitud proactiva-reactiva, es súper importante. Claro, el contexto sociolingüístico del euskera es tan adverso en la mayor parte de los sitios que a menos que tengas mucha conciencia y mucha actitud proactiva, pues no lo vas a utilizar porque te arrastra, ¿vale? Muy, muy importante. Luego hablo un poquito más tarde, hablo de las ideologías de doble filo, ¿vale? De ideas que hemos recogido entre los jóvenes que pueden ser de doble filo. Y todo esto afecta a un tema que es muy importante, el que no voy a hablar hoy, no tengo tiempo, pero es el del autoconcepto. Es el tema de, al final, el hablante, el joven, la joven que ha aprendido euskera en contexto de inmersión, que algunos han tenido oportunidad de utilizarlo también en contexto más natural, de interacción social, pero otros muchos no. Al final, ¿cómo se sienten? Y si se sienten de verdad que son verdaderos hablantes de euskera, ¿no? Y un poco para ilustraros un poquito esto, os voy a enseñar un testimonio de un chico que vive en la zona de la margen izquierda del Gran Bilbao. Tiene 20 años y mirad lo que dice, lo voy a leer en castellano la traducción. A mí me gustaría, dice, a mí lo que me gustaría es hablar en euskera de algún sitio, hablar en euskera con mis amigos todos los días, hablarlo sin sentir vergüenza. Pero claramente este testimonio nos deja ver que esta persona no se siente un hablante verdadero, un hablante legítimo de euskera, ¿no? ¿Por qué? Porque no se siente cómodo con el euskera que uso, porque dice que él suena demasiado batúo, porque solo sabe la variedad estándar. Le gustaría hablar en euskera de algún sitio, casi que le da igual de dónde, pero le gustaría no sonar, lo dice así, me gustaría no sonar tan batúo. Y sobre todo me gustaría no sentir vergüenza y utilizar la lengua con mis amigos todos los días. Amigos que han aprendido euskera como él en la escuela también, ¿vale? Os he traído otro, aquí tengo otro, no os he traído el original por no alargarlo. Esta es la traducción de dos testimonios de dos jóvenes también, que lo que nos hacen ver es que esta idea que teníamos al principio de la revitalización, teníamos en la sociedad vasca esta idea un poco naif, de que si poníamos todos los esfuerzos en el sistema educativo y enseñábamos euskera a los niños, porque lo aprenden muy fácil y todo esto, pues automáticamente íbamos a conseguir euskaldunes que iban a hablar euskera. Y eso, claro, lo pensábamos todos. Ahora todos nos damos cuenta que es una idea muy inocente, ¿no? Porque obviamente el bilingüismo es mucho más complicado que eso. Pero fijaros lo que dicen estos jóvenes aquí. Lo voy a leer y luego lo comento. Es que está hablando de su identidad como hablante de euskera, ¿vale? De si se siente hablante de euskera o no. Fijaros lo que dice. Es que, no sé, a ver, yo hablo más en castellano, pero es que sé euskera y puedo hablar en euskera. Es que no sé, euskaldun no soy, dice euskaldun, hablante de euskera no soy. Porque no es mi lengua materna y porque no hablo a todas horas, en todo momento. Por tanto, no puede decir que soy euskaldun. Pensar en euskera, para mí eso es ser euskaldun. Y bueno, yo por lo menos no puedo decir eso. Y luego, ser euskaldun sin tener eso, o sea, con mi lengua materna, como mi lengua materna es el castellano, pues no puedo decir que soy euskaldun, no lo puedo decir. Es decir, esta persona que habla euskera sin ningún problema, nos está hablando en euskera todo el tiempo sin ningún problema, hace esta distinción entre lo que es ser euskaldun y hablar euskaldun. Dice, no es lo mismo. Yo hablo euskera, pero no soy euskaldun, ¿vale? En el mismo grupo de discusión, otra persona también ahonda en la misma idea, ¿eh? Si es por la lengua, no. Porque le decimos, pero tú eres euskaldun, te consideras euskaldun. Si es por la lengua, no. Pero en general, le pregunta cómo te sientes, pues sí, euskaldun, de aquí. Quiere decir vasco ahí. Ahí utiliza el término euskaldun para hablar de identidad cultural nacional, ¿vale? Quiere decir, yo sí soy vasco. Pero en relación al euskera, no, ¿vale? Entonces, esto nos hace ver que tenemos que prestar mucha atención a la conciencia, a los valores que se otorgan a la lengua, a cómo se sienten, cómo se posicionan con respecto a ella. Y ahora ya voy a entrar, sé que me he pasado ya bastante, una parte importante del tiempo. Voy a hablar de algunas de estas ideas, prejuicios, ideologías que hemos recogido en esta investigación, bueno, tenéis más detalles en el libro este que hemos mencionado antes, pero voy a dar solo unas pinceladas, ¿no? Estos son ideas que comparten muchos jóvenes, no todos, pero muchos. Bueno, vamos a ir poco a poco. La asociación, lo que llamamos la asociación
Euskera Escuela. Esta es una asociación muy fuerte y ya, bueno, pues muy conocida, ¿no? Muchos jóvenes asocian el euskera con la lengua de instrucción, la lengua de la escuela. Es como si fuera pues otra asignatura más. Es una asignatura más, ¿vale? Y está unido a esta otra idea que a veces utilizamos de que el euskera no es guay, ¿no? El euskera no se asocia con el mundo lúdico, con el pasárselo bien, sino simplemente con el profesor, con hacer los trabajos de clase, etc. Y entonces es una idea pues, que es muy obstaculizante para utilizar la lengua con normalidad en contextos informales, ¿no? Otra idea que vemos que es muy peligrosa es esta idea que le hemos llamado el futuro color de rosa, ¿no? Que cuando yo hablo de esto, el futuro color de rosa, hablo un poco en contraposición con la idea, con todo el discurso de la pérdida de lengua, que estaba muy arraigada, que se ha comentado ahora también, ¿no? Estaba muy arraigada en el País Vasco a finales del franquismo, cuando se empezó a levantar, ¿no?, este movimiento social a favor del euskera, de crear ikastolas, que empezó todo el mundo a ir al Euskaltegi, a clases por la noche y tal. Lo que despertó ese sentimiento fue precisamente esta sensación de que estamos perdiendo la lengua, la vamos a perder. Y ahora, frente a eso, lo que tenemos es esto que le llamamos el futuro color de rosa, que es una idea muy generalizada en la sociedad, entre los padres, pero lo estamos viendo también entre los jóvenes euskaldunes, lo encontramos anteriormente entre padres que no saben euskera, que mandan a los hijos ya a que aprendan en la escuela y entonces ya piensan que ya está todo solucionado. Entonces te dicen, bueno, yo ya soy mayor y yo ya no importa, no voy a hacer un esfuerzo, pero como los jóvenes ahora todos lo aprenden, esto ya está solucionado, ¿no? Ahora nos relajamos y vemos que nos estamos relajando como sociedad mucho por esta idea del futuro color de rosa, ¿no? De que esto ya está solucionado, porque ahora como ya hay una política lingüística, ya hay un gobierno vasco, unas tal, que ponen dinero y hacen cosas, y ya todos los niños están escolarizados prácticamente en el modelo de inmersión, todos lo aprenden, y lo aprenden perfecto, además mucha gente te dice, ya los niños lo saben perfecto, pues ya está, solucionado. Esto es un gran problema, ¿no? Otra clave un poco alarma roja, ¿no? O ideología de doble filo, lo que llamamos ideologías de doble filo, es todo el discurso de las dos lenguas, que estamos viendo que los jóvenes utilizan bastante, muchos jóvenes, este discurso que yo creo que viene de las ideologías sociales que aparecen en el discurso político, en los medios de comunicación de la sociedad en general, ¿no? Lo han cogido de ahí. Es esta idea, sí, de que las dos lenguas por igual. Entonces, tú les preguntas, bueno, pero tú quieres hablar euskera y sí, muy bien, yo las dos lenguas, pero tú, a ver, cuando tengas hijos en un futuro, ¿tú crees que les vas a transmitir el euskera? ¿Les vas a hablar en euskera? Sí, yo en las dos lenguas, porque las dos lenguas, o sea, es un reforzar esto de la importancia de las dos lenguas, que las dos son oficiales, sin hacer ningún tipo de reflexión, creemos nosotros. Igual, cuando sean un poco más mayores, igual lo hacen, pero ahora tienen 18 o 20 años y no hay ningún tipo de reflexión sobre es que realmente las dos lenguas no son iguales, ¿no? Si no, bueno, no hace falta que os lo explique a vosotros. Otra idea que también viene mucho, yo creo que del discurso imperante de la no imposición, ¿no? Convencer sí, imponer no. Eso también nos lo dicen muchos jóvenes. No, es que no podemos imponer, cada uno que habla lo que quiera. Este discurso también está bastante generalizado entre algunos jóvenes, ¿vale? Y decimos que es un arma de doble filo porque, claro, es muy políticamente correcto, aparentemente todos nos parece muy democrático y muy bien no imponer, pero claro, si tampoco hay una reflexión debajo, pues nos lleva automáticamente al castellano siempre, sí o sí. Unido a la ideología de las dos lenguas, también vemos este otro prejuicio, cuantas más lenguas mejor. Esto también se recalca mucho. También cuando se habla de la transmisión a futuras generaciones, ¿eh? Sí, yo les voy a hablar en euskera, sí, claro, euskera y castellano y inglés, o sea, todo, cuantas más lenguas, sí, todo, pero a ver, será cada uno en su lugar y con su función. Y ahí lo que vemos es que con los jóvenes todavía hay muy poco, no de todos, repito, pero muchos tienen muy poco nivel de reflexión, ¿vale?, sobre todo esto. Y ya el último que os quería comentar, bueno, voy a pasar muy rápido, es esta idea de que el euskera es muy difícil, que hay que aprenderlo de niño. También es una idea que a veces nos hace ser un motivador para
para los padres, para mandar a los hijos a la escuela, pero también nos hace relajarnos en muchas cosas porque ya aprenden, entonces también puede ser un arma de doble filo, ¿vale? Lo que querría, como resumen, decir es que lo que creemos que es más importante de todo esto es en todos los ámbitos en que podamos trabajar la conciencia sociolingüística, ¿vale? Desde la escuela, pero también desde fuera, porque realmente lo necesitan, ¿eh? Y ya para finalizar, os quería dar algunas ideas de cara a la activación de la juventud. Estas ideas vienen un poco, bueno, de nuestra propia investigación, pero también mucho de muchos contactos que tenemos con personas como vosotros, ¿no? Pues técnicos de euskera o bueno, distintos agentes sociales o activistas que trabajan por la rehabilitación de la lengua. Y estas son algunas de las cosas que recalcamos y que aparecen cada vez más últimamente en el contexto del euskera. Uno es esta idea de prestigiar a los nuevos hablantes, en general, prestigiarles y bueno, darles una visibilidad en la sociedad también, porque tienen realmente una importancia muy importante y a veces se sienten muy de segunda clase, ¿vale? En ese sentido. Otra idea muy importante que destacan mucho también los agentes sociales es que hay que darles protagonismo. Cuando hacemos este tipo de jornadas, pasa aquí y pasa en el País Vasco también. Yo miro así y digo, somos todos muy viejos, con todos los respetos. Pero estamos todo el rato hablando de jóvenes, 16, 18, 20 años y yo ya hace mucho que no. Esto también yo creo que lo tenemos que tener en cuenta, ¿no? Sobre todo cuando se planifican cosas, se diseñan planes, pues que hay que tenerles en cuenta, ponerles en el centro e intentar que sean ellos los que lo diseñen. Si voy muy rápido, voy a robaros 2 minutos, ¿vale? Porque creo que esto de verdad os interesa. Otra idea muy importante es esto que decía antes, trabajar desde la conciencia y desde la relación emocional con la lengua, ¿vale? Nos hemos dado cuenta, ya tiene todo el mundo muy claro, que este discurso que os digo ahí del euskera seguín, de habla en euskera, ¿por qué no habláis en euskera? Eso no funciona, es que no funciona para nada. Yo lo sigo haciendo porque no puedo no hacerlo, pero es que realmente no sirve para nada, ¿vale? Entonces hay que hacerlo de otra manera, porque eso no sirve. Otra idea muy importante, evitar actitudes prescriptivistas, sobre todo los que somos profesores, y a mí también esto me cuesta mucho. Tampoco en contextos no formales, por supuesto en el colegio los profesores tienen que cuidar la corrección de la lengua, pero también hay que dejar a los jóvenes que jueguen, que hagan alternancia de códigos, que mezclen, que hibriden, que hagan lo que quieran con la lengua en esos contextos, porque es que si no, eso también puede ser muy, muy negativo para ellos. Unido a la idea de prestigiar a los jóvenes, evitar las etiquetas, que eso creo que no es un problema, no es tanto un problema en Galicia, así que no me voy a extender. Bueno, luego si queréis en el debate entonces hablamos más de ello. Otro tema que me parece que es importante resaltar de cara a la educación y la enseñanza de la lengua a nuevos hablantes en el contexto educativo es replantearnos cómo enseñamos lengua y qué tipo de competencia queremos enseñar. Esto más para los profesores, que entiendo que aquí no hay muchos. ¿Qué tipo de lengua queremos enseñar? A veces que hay que enseñar también lo oral, que si no enseñamos lo oral, estas personas que no tienen posibilidad de utilizar la lengua oralmente fuera de la escuela, pues obviamente es que no lo van a aprender. De cara más a técnicos como vosotros, yo diría una idea que está saliendo mucho y ya se está implementando en el País Vasco, quizá aquí ya lo hacéis, es salir un poco de la idea de hacer cosas en euskera, es decir, no se trata de organizar en mi pueblo una charla y como lo hacemos en euskera esto va por promoción de euskera, no. Eso es organizar una charla de lo que sea. Cuando se hacen cosas para la promoción del euskera se tienen que plantear objetivos lingüísticos y un plan estratégico donde haya criterios lingüísticos, ¿vale? Y eso lo tenemos que tener en cuenta cada vez más y sobre todo cuando se dan ayudas desde los ayuntamientos, por ejemplo, para actividades de deporte, de lo que sea, si podéis establecer criterios lingüísticos y obligar a que se cumplan ciertas cosas, como asegurar pues, que los entrenadores todos hablan galego y no solo lo saben, sino que lo utilizan, ese tipo de cosas ahora se está empezando a hacer más en el País Vasco, ¿vale? Y luego está todo el mundo de lo digital, que con los jóvenes es primordial. Como antes comentabais, el galego portugués os abre las puertas a muchísimas cosas, nosotros no tenemos eso en euskera, esa posibilidad en euskera. Y es un grandísimo problema, porque realmente los jóvenes ya no están en los entornos en los que estamos nosotros, están en otro sitio
están en las redes, están en Instagram, en YouTube, y allí la presencia del euskera pues es mínima. Entonces es otro área para la normalización. Perdonad por extenderme, muchas gracias. Moi ben, boas. Pois eu... a ver, estaba un pouquiño acomplexado por unha cousa, non? Porque despois do discurso tan entusiasta, tan optimista de Sechu, dixen a mí dá un pouco de medo ter que ser eu o que vai dar unha visión complementaria, unha visión contraria incluso de todo o que Sechu dixo. E casi digo, bueno, aquí vou quedar eu como cenizo aquí, non? Non é a miña intención. Eu quero dicir, por eso vou empezar por algo que seguramente eu teria guardado para o final. Se eu vou facer un discurso duro, se eu quixese facer un discurso máis optimista, tamén tería razóns para facelo. Quero dicir, no meu instituto, sí, é certo, no meu instituto, a pesar de que todas estas cousas que acabo de decir están referidas, bueno, a un determinado centro de ensino, etc., tamén teño que dicir que no meu instituto hai material de sobra para asegurar o futuro da lingua e que hai rapaces e rapazas que veñen novos e que veñen tal e que veñen, aínda que non falen galego habitualmente, aínda que non falen galego habitualmente, sí que teñen unhas actitudes e unhas percepcións moi positivas referente a nosa lingua e quixeran incluso falalo. Ben, vamos ca parte negra do asunto. Estou facendo esa tese que ten ese nome tan largo. Eu estaba pensando que despois dese nome tan largo pouco me queda para describir a tese, xa que o nome escrito un par de veces xa prácticamente temos a tese feita, non? Simplemente, a ver, eu levo moitos anos no ensino, 37, como dixo Andrea, non era Andrea, Olga. Deses 37 levo 20 e tantos anos nun instituto de secundaria. Eu son mestre de primaria, foi deses mestres que nos moveron dos colexios de primaria para a secundaria cando a LOCSE, polo tanto estou dando clase en primeiro e segundo de eso. Levo 20 e tantos anos, 22 anos nun instituto de secundaria e eu observei unha cousa. Observei que nunha vila determinada, situada nun lugar, non moi lonxe de dúas cidades galegas, onde o castelán é mayoritario. Na miña vila, entre a xuventude, o castelán non é mayoritario, é prácticamente total, e observei que os poucos rapaces que entraban falando en galego no instituto, en primeiro de ESO, ao cabo de 3 meses ou como moito ao cabo de 1 ano, 2 anos, estaban falando en castelán. É dicir, había un proceso constante de perda de galegofalantes. O instituto non estaba sendo capaz, o ambiente escolar non estaba sendo capaz de manter o galego naqueles rapazas e rapazas que entraban no instituto e inmediatamente, ou nun prazo moi curto de tempo, mudaban ao castelán. Entón, que é o que fixemos? Pois entrevistamos a 10, temos unha investigación cualitativa. Collemos 10 informantes que son todos exalumnos do instituto, que teñen a característica de en algún momento determinado da súa vida ou da súa presenza no instituto teren manifestado actitudes favorables á lingua galega, especialmente favorables, ben porque sexan galegofalantes de base, ou ben porque en algún momento de escolaridade se lles dese por mudar de lingua e empezar a falar galego sendo castelán falantes. Entón, con esas características entrevistamos a 10 rapaces. Isto foi, quero dicir, os máis novos dos entrevistados teñen agora aproximadamente 20 anos, quero dicir que saíron do instituto hai 2 anos e medio aproximadamente, e os máis vellos pois entraron no instituto, pois digamos, hai 12, 13 anos aproximadamente. Quero dicir que estos son cousas que sucederon, todo isto que vou dicir, que vou relatar, son cousas que sucederon hai entre 10
4 anos aproximadamente, digamos de 4 a 10 anos ou digamos de 3 a 10 anos aproximadamente. Pero isto que temos aquí diante nesta primeira imaxe, isto é da semana pasada. Isto é da semana pasada. Eu a semana pasada, quero empezar ademais por dúas cousas que me pasaron a semana pasada, porque xa sabía que ia vir aquí a falar deste tema, e pasaron dúas cousas que dixen, bueno, temos que empezar por aí porque isto é tremendamente significativo. Isto non o puxen eu no instituto, eu levo normalización lingüística no instituto, bueno, agora chamada dinamización lingüística, non? Pero levo normalización lingüística no instituto e isto puxo outra persoa que non foi unha profesora de galego, creo, porque lle coñezo a letra. Entón aí pon, bueno, aproveitou eses cartaces do ano pasado, da manifestación que houve tal, que tiñan eses globos e tal, e ela puxo Atrévete co galego. Vale? Puxo Atrévete co galego. E eu dixen, atreverse? Atreverse a que? Como atrévete? Imos pensar nesta persoa que escribiu eso, con toda a súa boa intención do mundo, cales son as redaccións alternativas que lle poido dar a esa mensaxe que lle puxo os rapaces. Imos deixar o segundo termo, o co galego, imos deixar aí. Poido poñer proba co galego, poido poñer experimenta co galego, poido poñer máis optimista adiante co galego, poido poñer máis poético camiña co galego, poido poñer ainda máis optimista goza co galego, presume do galego, ábrete o mundo co galego, pero non, puxo atrévete co galego. Para min tremendamente significativo, porque iso quere dicir, falar galego é un atrevimento en Galiza. E que é atreverse? Vas ao dicionario da RAC, que fun outro día, e pon, pois, ter decisión ou valor para enfrontarse a algo que entraña dificultade, perigo ou temor. Pode ser por 3 causas, por dificultade, por perigo ou por temor. Cal delas será? A que obraba ou en que porcentaxe cada unha destas 3 causas obra na mente da miña compañeira que puxo esa mensaxe? Imos tratar de desvelalo, a ver se o sabemos. Se é por dificultade, se é por perigo ou é por temor. Dificultade pode ser, é dicir, son castelanfalantes, pero todos falan galego. É dicir, todos saben falar galego, mal ou ben, todos saben falar galego. É dicir, metendo a pata nos pronomes, etc. Outras que sabemos que incluso os adultos facemos, vaya. O sea, metendo a pata nos pronomes, pensándose 2 veces que tempo verbal, ou se a tiñamos ou tiñamos, e cousas destas, non? É dicir, dificultade me pareceme que non teñen demasiada para falar en galego. Vamos con outro testemunho tamén da semana pasada. Vamos a ver, avanzar un poquinho máis para diante. Isto é un audio, a ver como se escoita. Que hai que facer para que soe? Pois vai se escoitar fatal. Non me digas. Sí, porque... creo que sí, porque non temos amplificación na sala. Tes unha mesa grande. Sí, es eso. A ver. Sí, pero non a conectamos porque... Bueno, a ver se escoita. Imos probar, vale? E se non, recuperámoslo despois. Para un segundo. Eu soño que todos os galegos falen a súa lingua. Porque son poucos os que falan o galego. É que vou contextualizar isto. Eu quero falar galego con todas as persoas. Poucos os que falan o galego. Para un segundo. Eu quero falar galego con todas as persoas. Está tolerando, quere falar galego. É que teño que contextualizar isto. Vamos a ver. Unha das experiencias en positivo na cal esas das experiencias en positivo que temos no instituto, das cales podía facer outra charla totalmente diferente, é un programa de radio. Vale, entón temos un programa de radio que emitimos a través de unha emisora comunitaria que hai en Ferrol, que se chama Radio Filispín. Vale, levamos 7 anos facendo este programa de radio, non? Entón, vale, eu teño unha materia que é sobre investigación e tratamento da información e témolo orientado prácticamente ao programa de radio e a semana pasada, un dos rapaces, dun rapaz que eu non coñecía porque, bueno, por unha causa determinada, pois resulta que era o primeiro trimestre que lle estou dando clase a este grupo. Bueno, temos unha cousa que é soño, tens que decir con que soñas, non? E un rapaz apareceme con isto. Non teño contacto con ele, é dicir, eu non lle influín este rapaz. Imos ver que pasa. Vamos ver que pasa, veña.
Vamos a empezar desde o principio. Desde atrás. Isto é un fragmento do podcast que el fixo co seu soño. A ver. ¿Sí? Sí, de ayer producí aí. Bueno. Súa lingua, porque son poucos os que falan o galego. Eu quero falar... ¿Escuítase algo? Disculpad. Vale, ¿Sí? pues empezamos desde o principio. Pois disculpade, prestamos pero... atención e, bueno, ten a música por detrás do música clásica, o canon de Pachelbel. Ben. Eu soño que todos os galegos falen a súa lingua, porque son poucos os que falan o galego. Eu quero falar galego con todas as persoas, pero é-me imposible. Eu soño coa Galicia de antes, persoas con cestos na cabeza, galiñas correndo sen rumbo polas leiras, os cans detrás do repouso ou do porco bravo, os velliños e os nenos pastando as vacas e moitas cousas máis. Quero que non se perda a nosa cultura. E ti? Vale, hai varias cousas aquí. Primeiramente, este rapaz, xa vos digo, fixo sobre o galego, outros fixanos outras cousas. Pero este rapaz fixo sobre a lingua. Primeira cousa, este rapaz sabe falar galego perfectamente. E non ten ningún problema falar galego. Segunda, hai unha identificación do galego coa ruralidade, moi poética, que fai, moi bonita, todo o que queiras, pero sigue sendo unha identificación do galego coa ruralidade, non co mundo moderno. Terceiro, para mí máis importante, quero falar con todo galego con todo o mundo, pero non podo. Que non podes. Se estamos oficialmente estamos na ideoloxía das dúas linguas, que falaba a compañeira, que cada un fala o que lle dá a gana, tú non podes. Pero te tes que atrever a falar en galego. Non? Pois entonces xa nos está dando un pouco a pista de que realmente falar galego é un atrevimento e que non se pode isto. Entón, que é o que fixemos? Imos ver se a través das percepcións que os nosos informantes nos dan podemos chegar a aportar algo, a chegar algo sobre as actitudes e as percepcións xerais da lingua galega na adolescencia. Xa vos digo, trátase dunha investigación cualitativa referida a un lugar e a un tempo concreto. Despois, a extrapolación deso a outras realidades, pois será outra cousa. Non, se realmente isto que sucede aquí sucede noutros sitios, iso eu non o podo garantir. A min pareceme que sí, pero non o podo garantir. Que é o que estamos estudando? É dicir, unha imposibilidade que teñen os rapaces e as rapazas que chegan ao instituto para poderen falar en galego, pero para poderen falar en galego sempre, ou para poderen falar galego en ocasións. Todo o mundo fala galego, todos temos clases de galego. Que sucede? Que o galego está compartimentalizado en certos lugares. Cal é o perigo? Falar galego? Non. O perigo non é falar galego na clase de lingua galega. O perigo non é falar galego na clase con un profesor que o mellor sabes que fala sempre galego. Fálame galego a maioría dos rapaces. O perigo real é falar galego naqueles contextos onde non se pode falar galego. Non é que non se poida, porque estea prohibido, non está prohibido, pero realmente onde iso vai ser moito máis problemático para eses críos. Estamos falando dun perigo, digamos, ideal, pero os perigos ideais, como é o de falar galego, concrétanse. Quen é a persoa que lles impide, a persoa ou o grupo social que lles impide a eses rapaces e rapaces manter a súa lingua? Son os profesores? É o sistema educativo? Son os pais? Non, son os propios compañeiros e compañeiras. E iso é o máis duro de todo. 2 minutos? Non, imposible. Vale, moi ben. Son os propios compañeiros e compañeiras. Non quere dicir que os profesores estean exentos de culpa, pero no que se está dando nos contextos que eu estou estudando é unha falta de encaixe dos propios compañeiros e compañeiras para admitir que os rapaces que falen galego sigan falando galego. Eles din, falo galego
vamos a ver, vamos pasar moi rapidamente, que me queda moi pouco tempo, a unha diapositiva anterior. Vale. No. Abaixo. Isto que vedes aí son os 10 informantes da tese. Vou mergar eu tamén como se hecho. Son os 10 informantes da tese. Este é o ano de nacemento. Isto de aquí é a lingua de base. Vale? Temos aquí somente un rapaz que na casa lle falaba en castelán. Por que está este rapaz aquí? Porque, a ver, isto é a lingua de uso habitual antes de entrada no medio escolar, lingua familiar, lingua que eles falaban, que non é o mesmo, antes de entrada no medio familiar, e isto de aquí é a lingua na que acabaron falando unha vez rematada a educación primaria, non a secundaria, primaria. Estos son os antecedentes, vale? Entón, temos aquí este rapaz que é castelán está aquí neste grupo porque en secundaria empezou a falar en galego, vale? Por iso está aí. Entón, temos que a lingua común no medio familiar é iso que vedes aí. Dentro dese grupo xa houbo, polo menos, unha cativa que, falándolle os pais en galego, ela empezou a falar en castelán. E temos como, unha vez incorporados o ensino, eles van mudando de lingua progresivamente. Algúns fan nada máis en algunhas, porque son nenas, fan nada máis entrar na escola, é dicir, eles viven nun mundo galego falante, nada máis entrar na escola, eles perciben que o galego non vale para aí e cambian ao castelán. E só houve 3 de todos estes que ao entrar na escola, quero dicir, entrar na escola aos 3-4 anos, que aos 3-4 anos seguisen falando galego. Unha delas xa mudou de lingua en educación primaria, coa intención de integrarse, é dicir, viu que a integración era imposible falando galego. Estes dous, Amaro e Uxío, son nomes todos postos, son nomes, non son os seus nomes reais. O ano de nacimento, sí. Estes dous rapaces, Amaro e Uxío, seguiron falando galego en educación primaria, pero chegaron ao instituto falando galego, pero en educación secundaria mudaron de lingua cara ao castelán. Como sucede todo isto? Ben, pois nas súas narracións hai unha serie de... 2 minutos? 2 minutos, sí, dasme 2 minutos, de verdade. Sí. Ben, hai unha serie de microprocesos que estamos estudando e vou cortar xa, vale, vou ir directamente cara ao final. Hai unha serie de microprocesos que estamos estudando que son unha serie de encontros que teñen eles que están fora do control do profesorado, porque son cousas que pasan no patio, son cousas que pasan incluso fora do instituto, moitas delas dentro do instituto. Pero moitas delas fora tamén son encontros que teñen eles que fan que teñan, que acaben adquirindo, que acaben tendo a idea de que a súa integración en galego é imposible e mudan a lingua para o castelán. 2 cousas nada máis para rematar, porque sei que me estou pasando bastante de tempo. O máis parecido que estamos vendo das atitudes destes rapaces que non poden manter a súa lingua e que non poden manifestarse como galegofalantes é a actitude que teñen aqueles rapaces e rapazas que teñen unha sexualidade, un comportamento sexual efectivo non normal, quero dicir que son gays, lesbianas, etc., transexuais, que tamén hai no instituto. E o xeito de enfrentarse ao seu estigma, porque estamos falando de estigma, recordemos aquí a Valentina Formoso, do estigma-estima. O estigma confírmase como tal, e o estigma de falar en galego no contexto que nós estamos estudando é moi semellante ao estigma dos rapaces que non teñen unha sexualidade normativa. Os rapaces que, rapaces e rapazas, pois que teñen unha sexualidade non normal. Vou acabar, empecé polo optimista, vou rematar polo optimista tamén, que non quero que a cousa se vexa tan negra. Todos estes daqui mudaron para o castelán durante a súa estadía no instituto, algún deles mudou para galego, etc., pero todos estes que están ativos xe son galegofalantes.
Quero dicir que consideraron a súa estadía no instituto e así mo manifestaron en moitísimas ocasións e todos eles durante a tal como unha época que había que pasar rapidamente, que había que atravesar rapidamente para que unha vez saídos do instituto xa se ensanchaban un pouquiño e xa podían falar galego. E iso é unha cousa que os profesores que nos ten que... Porque, ademais, última xa, te lo juro, última, ti entras nese instituto e é el mundo de Yupi, porque está todo en galego. Mires ponde mires, está todo en galego, todo en galego. O 90% dos, salvo que hai en inglés e unha cousiña en castelán e tal, o resto, todos os cartaces, todas as indicacións, tal, quer dicir que unha persoa xorda entra ali e pensa que está... Digo, bueno, o galego está super normalizado, tal cual. Non ten nada que ver. Incluso neses contextos non ten nada que ver. Vale, bueno, eso, polo optimista, falan galego actualmente. Aquí un avance. Bueno, moitas grazas en primer lugar para a invitación de estar aquí. Como sempre é un honor e sempre que teño a oportunidade de volver a Galiza acollo esa oportunidade. Vou falar das actitudes e das percepcións e das ideoloxías e son temas que me interesan moito desde o punto de vista de contextos en linguas minorizadas. Teño interese especial no caso galego, que levo bastantes anos estudando o caso galego desde o ano 2000, creo, cando pasei 2 anos de lectora na Universidade de Coruña e empecé a coñecer un pouco a realidade galega ali. Pois en esa breve intervención vou falar un pouco de algunos estudos que fixen sobre as actitudes cara a lingua galega. Fixen varios estudios comparado ao caso irlandés con o caso galego e agora que estou vivendo en Edimburgo, en Escocia, tamén teño traballado o caso gaélico. E comparado con, se comparamos o caso galego con o caso irlandés e o caso gaélico, pois o caso galego ten, bueno, en primer lugar, hai muitísimo máis falantes de galego e muitísima xente que fala o galego habitualmente. Por exemplo, en Escocia hai únicamente 1% da poboación que fala o gaélico. Entón, cando a xente pensa no galego e cando eu digo que é unha lingua minorizada, eles dicen, pois, hai 2 millóns de persoas que saben falar galego e muitísima máis xente que fala. Entón, é todo relativo. Pois vou falar un pouco de un estudo que fixen no ano 2000 e este foi un estudo que fixen cando fixen o meu doctorado e fixen un estudo comparativo entre as actitudes da xente entre 18 anos e 24 anos en Dublín con o irlandés e en Vigo precisamente co galego. E as actitudes nos dos sitios foron bastante positivas. Por exemplo, é unha das preguntas que fixen: se no galego Galicia perdería a súa identidade e a súa cultura propia? E a 87% dos informantes decían que sí. Entón hai ese valor identitario que existe entre a maioría da xente nova, sobre todo cara ao galego. E con esa pregunta, é unha perda de tempo e de cartos intentar conservar o galego? Únicamente un 4% de esa xente entre 18 e 25 anos pensaba que era unha perda de tempo non invertir cartos no galego. Pero despois, cando miramos as actitudes positivas que hai e o uso,
hai moita diferenza, hai pouca relación entre o uso da lingua e as atitudes positivas que declaran esos informantes. E a pregunta é por que non podemos transformar esas atitudes positivas ou atitudes que pensamos que son positivas no uso da lingua. Que está pasando ali? Entón, hai o de, como decía o de políticamente correcta. Entón, como hai unha política lingüística na Galiza, hai un discurso sobre a revitalización, hai un discurso que hoxe en día hai que decir que estás a favor do galego, porque hai ese discurso que está mal visto un pouco, decir que non estou de acordo con que invertimos cartos no galego. Pero entón hai un discurso políticamente correcto, hai un discurso institucional. E cando pensamos nas atitudes, hai que pensar que as atitudes é como un iceberg. Entón, hai a parte que vemos, entón, as atitudes explícitamente, ou as atitudes políticamente correctas que vemos, e hai o que hai debaixo, os prexuizos, as cousas que a xente non atreve a decir, pero que pensan. E sei que en outros contextos fixeron experimentos, por exemplo, hai un método que a xente escoita unha persona, por exemplo, falando galego e outra persona falando castelán. E hai unha serie de preguntas que hai que contestar e unha serie de características, por exemplo, esa persona é moi inteligente, esa persona é moi tonta, esa persona ten moitos cartos, esa persona é moi pobre. E cando facemos eses tipos de experimentos, pois salen os prexuizos, porque a xente non teñen a conciencia de que salen os prexuizos porque non están pensando en o que deben que decir. Tamén a forma de preguntar sobre as preguntas. Cando facemos as preguntas directamente a persoas, normalmente salen as respostas explícitas. Pero, por exemplo, cando fixen 2 preguntas neste estudo que fixen no ano 2000, e preguntaba que pensa a outra xente do galego. E sale outro tipo de resposta. Por exemplo, para a maioría da xente as cousas relacionadas co galego están pasadas de moda. Entón, un 40% decía que a maioría da xente pensa isto. Non quere decir que eu penso isto, pero a outra xente é o que pensa. E outro prexuízo que está bastante común hoxe en día, eu creo que a xente nova que fala galego nas zonas urbanas adoita ser máis nacionalista e un 72% dos entrevistados decía que pensan que a outra xente pensa ou que hai esa visión de a xente nova que fala galego ten que ser nacionalista. E despois hai prexuizos máis explícitos, por exemplo, fixen varias observacións en colexios, este foi en Vigo precisamente, e aquí salen os prexuizos visibles. Ese foi un neno de 10 anos, un pouco burlando tamén, porque estuvimos nunha clase, eu creo que quería dar a impresión entre os compañeros que quería sacar esos prexuizos sobre o galego delante dos outros compañeros e estaba burlando do feito de que nas aldeas, pois, mira, rapacinha, vete para cá, así gritando, entón, imitando un pouco a imaxen de antes de quen fala galego, a asociación co rural.
Hai que ter en conta tamén que hai outros factores, podemos ter atitudes moi positivas, pero hai outros factores que poden impedir o uso da lingua. Por exemplo, as competencias lingüísticas. Moita xente, se pensan que non teñen esas competencias, pois non se atreven a falar. Antes falábamos de que este decía, pois, hai que ter máis paciencia con a xente, sobre todo a xente que é neofalante, que está facendo a transición, que a veces non se atreve a falar porque pensan que falan mal. Despois hai as motivacións. Podes ter unha atitude moi positiva, pero se non tes a motivación para convertir esa atitude en uso. Por exemplo, pode decir, si me encanta o galego, quero falar galego, pero bueno, non vou facer nada para convertir esa atitude en uso. E tamén as oportunidades para falar. Si, por exemplo, en unha cidade onde a maioría da xente fala castelán, pois hai poucas oportunidades, ou hai que ir buscando esas oportunidades. E se non tes esa conciencia de facelo, pois non se fai. Entón, hai que crear oportunidades, e se non existen esas oportunidades, é moi difícil convertir esa atitude positiva en uso. Na Galiza hai esa sorte de que as linguas teñen unas similitudes lingüísticas. Por exemplo, o galego e o español teñen esas similitudes que en eses contextos, por exemplo, podes escoitar conversas bilingües. Entón, se unha persoa ten suficiente conciencia e que quere falar o galego, pode facerlo, e outra persoa pode seguir falando castelán. No País Vasco, por exemplo, en Irlanda ou en Escocia, eso non pode pasar. Se a outra persoa non ten competencia suficiente, pois, en xeral, pasamos á lingua dominante. Bueno, o feito de que hai unhas similitudes lingüísticas entre o galego e o castelán tamén pode ter un aspecto negativo, porque a xente que fala castelán vai dicir, pois, non fai falta cambiar o galego, de todos modos, pois, hai comunicación, entón non fai falta cambiar. Pero, bueno, existe moito potencial para os neofalantes. A maioría da xente na Galiza sabe falar o galego e pode falar galego. Entón, hai ese potencial, e hai ese potencial que non está convertido no uso. E non está convertido no uso tamén porque esos neofalantes potenciais teñen moitas veces moitas inquietudes. Por exemplo, moitos entre eles falan da falta de hábito. Non existe ese hábito, nunca foi así, entón é moi difícil cambiar o hábito. Creo que hai un mes ou 2 meses hubo unha campaña, non sei se foi do Consello, da Xunta, que hubo unha campaña de se podías cambiar ou romper o hábito en 2 ou 3 semanas. Non sei, a teoría é que, por exemplo, é como fumar ou como tardas 3 semanas en romper ese hábito. Entón, non sei como funciona esa campaña. Aí estamos a ver como funcionou. Sí. Sí, a ver, a campaña consiste bueno, funciona dentro... Sí, ímolo saber, igual non é presente debidamente despois. Sí. Pero... Hai falar despois. Sí, vou falar despois, vou explicar despois. Vale, pero é unha campaña moi interesante. Pero me alegra que me preguntes agora, porque o que fale agora non me conta nos 15 minutos. Despois,
E tamén falaba, Miguel, creo que falabas do medo de falar, o medo de falar mal, e en varias ocasións tamén decías cosas de que se a persoa fala ben ou mal, e moitas veces na Galiza, en Irlanda tamén, no País Vasco, utilizamos falo ben ou falo mal, pero non escuta moitas veces falas ben inglés ou falas ben castelán, nunca facemos esa pregunta, pero sempre falas mal galego, non utilizas, colocas malos pronomes, entón hai esa obsesión de falar ben que non facemos co o inglés ou con o español, por exemplo. Hai esa inquietude tamén de que con quen podo falar. Se todo o mundo fala castelán, pois onde podo ir para buscar a xente, sobre todo en cidades, por exemplo, como Vigo ou Coruña. E como facer ese cambio? Se quero facer ese cambio, onde podo empezar? Onde podo ir buscando a xente? Como podo entrar en redes sociais onde a xente fala galego? Se eu falo mal galego, como me atrevo a entrar en ese mundo? Hai unha antropóloga moi conocida no mundo de sociolingüística, Catherine Woolard, que é unha antropóloga americana, e fixo un estudo nos anos 80 sobre as actitudes cara ao catalán, e fixo ese estudo con mocidade de familias castelán falantes. E o que descubriu é que as actitudes foron moi negativas entre ese grupo de xente. E na política lingüística de Cataluña están tamén moi obsesionados con eso de que as actitudes son negativas, como hai que convertir esas actitudes, sobre todo entre a xente de familias castelán falantes, como transformar esas actitudes e convertir actitudes en uso. E Catherine Woolard volvió 20 anos máis tarde e entrevistou a mesma xente, pero xa de adulto. E o que descubriu é que cambiaron as actitudes. E esas adolescencias con 15 anos que estaban diciendo que non querían falar catalán, que o catalán era unha lingua que non teña sentido na súa vida, pois esas mesmas persoas converteron os seus usos do castelán a catalán. E, de feito, falaban catalán todos os días, xa estaban casados con nenos e falaban catalán cos nenos. Entón, é para dicir que as actitudes poden cambiar, e moitas veces estamos un pouco obsesionados de que os nenos, os adolescentes teñen actitudes negativas e que non están utilizando a lingua. Pero é unha fase tamén na vida, que é unha fase, por exemplo, que queren ser como os outros en clase, pero en outros momentos na vida se pode facer ao cambio. Vou falar un pouco da experiencia dos neofalantes, porque os neofalantes na Galicia é un grupo bastante interesante, e é un grupo que tenemos bastantes estudos feitos sobre os neofalantes e fiximos bastantes entrevistas con eles para entender como é a súa historia de vida, cando fan o cambio, cando dan o paso para convertirse en falantes. E moitos entre eles falan do feito que non foi fácil, que a transición ou a conversión de unha lingua que levas toda a vida falando e convertirte en falante de outra lingua non é fácil, é algo bastante duro. Había tamén xente que decía, a xente me miraba mal cando facía ese cambio, foi o bicho raro, e a xente decía,
pero tú de que vas? Onte estabas falando castelán e agora galego, por qué? Por que estás facendo isto? E Catherine Wooler tamén falou moito do concepto de anonimato e na Galiza a lingua anonimato é o castelán. Nunca faz esa pregunta de que por que estás falando castelán? Sempre por que estás falando galego. Sobre todo nas zonas urbanas o galego está sempre fora de lugar. É como o galego, e moitas veces se non é algo negativo, é como, por exemplo, con nenos, cando falei con algunhas familias en Semente, por exemplo, decían que non é tanto que a xente critica o feito que están falando galego, e dicen, oi, que bonito, falando galego, sí, que ben, cosas así. Entón está moi marcado o feito de falar galego. Quero acabar con algunhas recomendacións ou ideas recomendacións que están utilizando en outros contextos de linguas minorizadas e que pode ser útil no caso galego. No caso do gales existe o concepto de active offer ou ofrecemento activo, e isto é de falar directamente en galego. Moitas veces o que pasa é que esperamos a ver en que lingua outra persoa vai falar. Entón, se outra persoa empeza en castelán, pois seguimos en castelán, ou ao revés. Entón, se todo o mundo pensa que hai que esperar para que outra persoa fala galego, pois ninguén vai falar galego. Tamén hai que ter tolerancia lingüística. No criticar, como decía deixar nenos, xente que está aprendendo, que está facendo transición, que mesturan, que colocan mal os pronomes, etc., que deixan esa creatividade. Existe un concepto que se chama translanguaging, que está moi de moda agora, e que pensar que cando hai dúas linguas que existen xuntas, hai esa creatividade. E en vez de criticar o feito de que existe, hai que falar o galego ou falar castelán, reconocer que en situaciones de contacto lingüístico a xente vai mesturar e que é algo moi normal. Hai que ter paciencia con a xente que está facendo o cambio, porque é algo difícil e hai que animar a xente para seguir falando. Tamén quero falar un pouco do concepto de breathing spaces, que é un concepto que se utilizou por un sociólogo, Joshua Fishman, moi conhecido, que fixo moitos traballos sobre revitalización lingüística. Ele falaba do feito de que en situaciones onde hai unha lingua minorizada, hai que crear refugios para a lingua, espazos onde a lingua pode respirar, sin que a xente está dicindo por que estás falando esta lingua ou falas mal, etc. E na Galiza existe bastantes exemplos disso. Por exemplo, o proxecto Semente é un exemplo de eso, de breathing space, un refugio para a lingua. E tamén hai centros sociais onde a xente sabe, cando vai a ese sitio, vai a escutar galego. En outros contextos, por exemplo, en Gales, existe o concepto de centros de galés, language centers. Entón, son espazos que están subvencionados por o goberno e que está creado para o uso da lingua. Entón, cando está aquí na Galicia, hai moitos espazos que está creado desde abaixo, por iniciativa propia, pero que tamén estaría para ampliar eses espazos e para ampliar os intereses
de esos espacios, por ejemplo, se puede mirar, por ejemplo, un modelo Gales, donde crean centros y que invierten cartos en la creación de esos centros para promoción de la lengua, sobre todo en ciudades y sitios urbanos. Pois moitas grazas por este super esforzo e un reto o que lle pedimos. Sí que queremos aproveitar que estades aquí, que son a mañá, pero bueno, eso hasta a mí me estaba costando como, jo, que interesante, non? Entón, estamos na hora do café, e non sei que vos parece comernos un cachiño, darnos como 15 minutos, se hai man, se queredes seguirse tirando un poquinho da lingua, e despois facer a pausa un poquinho máis breve. Sí? Sí. Entón, vou coller as mans por bloques, se vos parece, vou coller 3 mans e contestades as preguntas. Entón, non sei, se alguén ten así algunha man máis por aí? Unha pregunta, dúas? Unha máis, empezamos con estas. Vale, pois arrancamos con estas dúas, se te parece. Hola, bons días. Bueno, parabéns por as vosas intervencións. Eu quería facervos uns comentarios a cada un dos temas. A profesora Vasca, que agora non me contestar, creo que puxeches negro sobre branco, como supoño con matices e diferencias, sobre todo numéricas, como son así, pero tamén o que ocorre aquí. É moi parecido todo. A Miguel, bueno, eu lera os teus artigos publicados en Terra Tempo, pareceume super interesantes. Entón, a mí gustaríame que falaras do tema do acoso lingüístico. Para min foi así como unha especie de descubrimento, unha descoberta. Creo que é importante identificalo e que se empece a traballar contra iso a nivel tanto de centros educativos como noutras instancias. Parece que é moi importante. Para Bernie, bueno, polo final, non? O dos refuxios para a lingua. Evidentemente, concordo con estes exemplos que puxeches no caso galego. A min gustaríame facer mención dun proxecto que se está levando a cabo en concellos de todo o país, que é o programa Apego. Son espacios precisamente para as familias que queiran ou ben conservar a lingua ou ben, polo menos, meter aos nenos en espazos galegofalantes para que lle soe demais e que están, bueno, como xa digo, forman parte de iniciativas municipais. Genial, moitas grazas. Antes de contestar, sí, tamén non o dixen, pero grazas tamén pola brevidade nas preguntas. Bueno, eu sumo os parabéns de Isabel aos 3 intervenientes, porque é unha pena que teñamos que parar agora, quedaría estas 3 intervencións para toda a mañá. Parabéns aos 3. Parece moi estimulante a idea de Miguel de relacionar a saída do armario coa cambio de lingua, pero queríame centrar nunha imaxe de presentou Bernadette do iceberg. Ese iceberg que está cambiando a ollos vista. O día 28 de abril temos unhas eleccións no Estado español onde van modificar as condicións sociopolíticas, gañe quen gañe. Así. Ese iceberg, que como todos os icebergs teñen unha parte visible menor, vai mudar, xa mudou. Porque se meteu no discurso político, de maneira irresponsable, uns elementos que hai 20 anos, ou 25 anos, eran imposibles de meter. De tal maneira que eses políticos lograron filtrar para sempre, polo menos por xeracións, uns prexuizos que van estar sempre, polo menos durante xeracións, nesa parte visible do xeo. E ímonos ter que enfrontar con esa nova realidade. As persoas que traballamos en lingua, na universidade, pero as persoas que traballades nos contextos formativos, de secundaria, primaria, contexto social, hai determinadas
tabús que xa non son tabús. Agora, quen pode ser presidente do goberno pode se coaligar con outra persoa que se fixo importante na política española por un tema central, acción central, tema lingüístico, e outro pé directamente en Vox. Gañen ou non gañen as eleccións, forma parte do posible todo, que gañen ou non gañen, o discurso, ou unha parte do discurso, xa o gañaron. Porque xa se filtraron certas cousas á sociedade e eses prejuicios temos que aquí convivir con eles. De tal maneira que, entre estamos, podemos ter este mesmo espazo. E veremos o mellor, desgraciadamente, que esas ideas que saen nos vosos estudos van a aflorar dunha maneira que dramática para todo o contexto español, sexa en Cataluña, Euskadi ou Galicia. Nada máis, era isto sobre todo unha reflexión, sobre todo a miña intervención para dar os seus parabéns aos tres. Genial. Moitas grazas. Pois non sei se queredes responder. Sí, había aí unha pregunta que facía referencia á idea do acoso lingüístico. Sí, probablemente foi algo que, debido á premura de tempo, non me deu tempo non puiden introducir ese concepto na miña charla, cando é fundamental. É dicir, o acoso lingüístico existe evidentemente, cando vemos que eses rapaces e esas rapazas non poden continuar tendo unha práctica galegofalante como lingua normal, non como lingua compartimentalizada nas clases de galego no día das letras, etc. Senón falar habitualmente, igual que os outros falan castelán, é pola presión dos pares, e iso, evidentemente, dase en función dun acoso lingüístico que é equiparable a outros acosos por razón doutros motivos que tan acostumados estamos a traballar os ensinantes, como os de xénero, como os de orientación afectivo-sexual, como os de raza, como os de calquera outra razón, procedencia, etc. Ben, pois o acoso lingüístico metémoslo nese paquete, existe e está aí, e na Galiza obra en contra do galego, ou polo menos en certas contextos como que eu estudei, ou como que eu estou estudando e estou vivindo. Que sucede? Que contra acosos tipo étnico, tipo de xénero, tipo de orientación afectivo-sexual, xa temos o antídoto na sociedade. Por qué? Porque actualmente é moi complicado, moi difícil que pasen por alto nunha escola, nun instituto, acosos dese tipo. Actualmente non é como hai 20 ou 30 anos, onde se podían meter con un neno e por que se meten con el? Bueno, es que es afeminado e tal, non sabe? Entón, entraba casi todo normal. Claro, que tiene unas maneras que os outros se meten con el, vale? Eso actualmente, afortunadamente, está superado, non é que estea superado 100%, pero si está superado en canto á conciencia do profesorado e en canto á conciencia dos propios alumnos. Eles ven moi mal actualmente, é unha cousa tremenda que se metan con outro porque é afeminado, por exemplo, ou porque lle guste bailar, ou o que sexa, non? Eso está moi mal visto. Que sucede? Que co acoso lingüístico imos por detrás, eso non existe. Esa sensibilidade para nada existe, no contexto que eu coñezo, supoño que será extrapolable a outros contextos. Esa sensibilidade para nada existe actualmente nos medios de comunicación, sí que temos casos de estancheos, non? O sea, persoas que abertamente manifestan a súa sexualidade, diferente das demais, etc., de cuestións de racismo, de cuestións de acoso por razón de procedencia, de inmigración, etc., etc. Estamos cheos deso, non? E todos os ensinantes estamos vacinados respecto a iso. Non estamos vacinados respecto ao noso propio problema, porque é noso, porque non está nos mass media. E é o noso. E está sucedendo. Pois é un pouquiño a diferencia que existe entre a consideración. Eu, como son optimista, creo que dentro dunhos anos sí estará. Dentro da mentalidade do profesorado sí estará. Ora, é algo que como arado de Manuel María, labrado coas nosas mans. Non nos van vir de fora.
a dicirnos que hai acoso racial ou que hai acoso tal, eso xa o sabemos, están todos os medios de comunicación, en todas as películas de Netflix, en todas as series, vale? O acoso galego non, eso é labrado con nosa mano, fixen con miña navalla. Genial, non sei se queredes, antes de abrir a máis preguntas, achegar algo, as reflexións, contestar, seguimos. No, pois en canto ao acoso lingüístico, non é particular a linguas minorizadas, tamén é algo que existe, a intolerancia lingüística existe tamén, por exemplo, cando facemos a percepción de unha persoa porque ten un tipo de acento ou que fala con un acento. Tamén facemos isto con os inmigrantes. Por exemplo, inmediatamente cando pensamos é de este sitio ou facemos a pregunta falas con acento, de onde és ti? Non eres de aquí. Entón, facemos isto moi a menudo, non únicamente con linguas minorizadas, pero con outras linguas. Estou de acordo que non hai non temos en conta esa intolerancia lingüística. Se ve como algo normal, já temos superado, por exemplo, que non é políticamente falar de criticar a persoa pola súa nacionalidade ou pola súa raza, por exemplo, pero podemos facelo a través da lingua e facendo cosas a través da lingua tamén estamos criticando a súa orixen, estamos criticando a súa raza, a súa nacionalidade. Entón, é unha forma fácil de criticar, é unha forma máis que non está tan visible, pero sigue ali a intolerancia. Moitas grazas. Vale, non sei se queda así como algunha pregunta, había unha por aquí. Vale, se vos parece, imos pechar con esta. Sí? Vale, bueno, eu aí concordo con o compañero que falou antes. Creo que calquera das 4 intervencións que levamos escoitado daría calquera delas para un relatorio moi interesante e con despois dereito a preguntas. Estou moi sorprendida, por exemplo, no caso da análise tan... He comentado digo, onde poñía euskera, eu poño galego e prácticamente todo é tal cal. É unha radiografía do que está pasando aquí. Quería che comentar... A ver, Miguel, eu estou de acordo no sentido en que é certo que as outras discriminacións están nos medios de comunicación e a discriminación lingüística non. Pero o que a nivel operar no mundo dos adolescentes eu vexo que funciona, son totalmente paralelas. De feito, por exemplo, no instituto non é casualidade que ti, por exemplo, montes un espazo galego e apareza unha determinada xente. E montes un grupo de igualdade e apareza a mesma xente. É dicir, que casualidade que montes un espazo galego e te aparezan os homosexuais e as lesbianas que hai no instituto. É dicir, a desgraza une e o sentirse... Sí, é así. Eu creo que así. A desgraza no sentido de o sentirse discriminado une. Entón, a necesidade de pertencer a un grupo que che dé a seguridade fronte ao grupo mayoritario é o que eu creo que moitas ocasións é o que fai que determinados grupos funcionen e saian adiante dentro dos colectivos do instituto, que ao seu nivel, o nivel dos adolescentes é exactamente igual. É certo que hai esa diferenza da presenza ou non nos medios de comunicación, pero no aspecto afectivo opera, eu creo que opera igual, que é sempre o feito de estou con alguén que por outro motivo que mellor non é o meu, pero tamén necesita sentirse apoiado e solidario e sentir que forma parte dun grupo onde é ben acollido, non? O sentido de o acollemento tamén. Sí, entendo que dis, sí. A ver, eu estaba tratando de extrapolar isto que estabas dicindo ti, e se facemos un grupo no contexto que eu coñezo, aparecerían mesmas persoas?
Pois algúns e outros non. No meu caso, claro, o mundo é tan diverso, non? Unha das boas cousas que ten isto, das cousas alucinantes que ten este tipo de investigación, é que ves que cada persoa é un mundo, e cada lugar é un mundo, non? E que hai cousas que se parecen, outras son iguais, outras non, etc. Pero eu, moitas veces, eu teño feito 30.000 teses de cousas que me pasan, e, bueno, isto é para facer unha tese, isto é. E porque empezas a tirar de fío, empezas a tirar, e, bueno, sacas aí cousas increíbles, non? Son unha cousiña que se me esquece cando falastes das competencias, porque ao final todos falastes da cuestión da competencia, e falamos, bueno, de como se ritualiza a lingua nas aulas e iso. Creo que tamén hai o profesorado de galego, por exemplo, no noso caso, está facendo mal o seu traballo. Explícome porque se me vai botar todo o mundo arriba. No sentido de o papel que lle estamos dando á lingua galega. É dicir, afortunadamente, as reformas legislativas, no sentido de traballar por proxectos, ir máis á comunicación máis que á gramática, están neste sentido casi empurrándonos un pouco a aqueles que levamos tempo defendendo que o centro non pode ser a gramática, que o centro ten que ser o acto comunicativo, é dicir, falar. Primeiro falas, logo escribes, logo veñen outras cousas. Entón, cando falamos de todo o mundo fala galego, a ver, todo o mundo escribe galego. Agora empezamos a recibir no instituto, xa hai tempo en primaria, alumnos que non saben falar galego. Sí. Entón, esa realidade que tivemos durante décadas de todo o mundo sabe falar, está en posición de falar galego, agora mesmo non se dá. Ou polo menos non se dá en moitos tramos do universo educativo, digamos. Hai dos partes que xa non... Non, porque isto tiño Broma da fila de diante que usted. Vale, entendo que era máis unha reflexión, non sei... Sí, sobre o que decía sobre as características da xente que son neofalantes e que falan galego, que están máis a favor da justicia social, entón teñen ese tipo de valores, e isto pode ser algo moi positivo porque por un lado, pero despois por xente que non teñen eses valores, igual non están tan disposto a entrar en ese mundo. E falei con bastante neofalantes potenciais e decía que querían falar galego, pero que non se identificaba con ese tipo de valores. Entón, por eso hai que crear máis diversidade, porque hai xente que non teñen esos valores, pero por outras razóns igual estarían dispostos a dar o paso e falar galego. Genial.